A primeira xornada da segunda volta trouxe unha vitoria para os cadetes da S de Chantada. Impuxéronse por 4-3 ao Cidade de Ourense despois de 4 derrotas consecutivas, un resultado que saborean os rapaces. Serviu un poquinho para que os rapaces colleran algo de moral, que moitas veces, ainda que nestas categorías se buscan obxectivos de melloría, pois o que son os rapaces sempre buscan un aliciante da vitoria, e neste caso pois foronse contentos. O partido, a verdade, que foi bastante tolo, empezaron eles adiantándose, despois empatamos, fallamos un penalti, hasta o descanso fomos a unos, e despois na última media hora puxémonos 2 veces en ventaxa, 2-1 entre os dous, e conseguiron empatar as dúas, e prácticamente na última xogada do partido pois metemos o 4-3 que nos deu o triunfo. O adestrador non ve de todo clara a opción para clasificarse. A verdade é que o grupo está todo moi igualado, agás o primeiro que está destacado, pero bueno, pasarse un equipo, a verdade é que a clasificación está prácticamente imposible porque o líder, que é o Arrabaldo, vai destacado, só cedeu un empate e venceu o resto de partidos. Entón, pois, bueno, intentaremos quedar o mellor clasificados dentro do resto de equipos, pero bueno, a verdade é que sabedores de que nesta campaña os obxectivos clasificatorios xa están lonxe, pois o que buscamos semana a semana é a mellora individual dos rapaces, que é o verdadeiramente importante. Mantense, iso sí, a ilusión na evolución de cada rapaz coas miras postas na vindeira tempada. A nivel individual, eu estou observando unha gran melloría en moitos dos rapaces de principio de tempada agora, pero é certo que ao contrario do que pasou noutras tempadas, pois a nivel colectivo esta mellora non está sendo tan rápida, pero bueno, como comentamos nesta categoría, pois xa hai que elixir, pois será mellor que sexa así. A verdade é que hai moitos rapaces de primeiro ano e para o ano pois eu creo que quedará unha base de rapaces interesante.